Pois, bos días. Boas tardes. Boas noites. Depende da hora que nos coites. Aquí estamos unha vez máis, nos diversos podcasts. Xa sabedes que podedes seguirnos na nosa canle de YouTube, da Asociación Ámbar e tamén en Spotify. Hoxe teremos un tema que afecta a todo o mundo. Falaremos do medio ambiente, pero con moito xeito e con moita opinión. Presentámosvos a nosa invitada de hoxe, Antía Alberte. Hola, que tal? Hola. Concelleira do Medio Ambiente do Concello de Ribeira. Moitas hai e outras moitas cousas. Benvida, Antía, gracias por aceptar a invitación de podcast. Nada, grazas a vos por convidarme. Non é nada. Dentro cabeceira, Diversos podcasts. Un podcast da Asociación Ámbar. pois si, hoxe queremos falar de cousas moi importantes. O cambio climático, a reciclaxe, os incendios e tamén o veganismo e para falar un bo anaco. Vale. Antía, imos empezar facéndoche unha pregunta. Cales son as medidas que cada un podemos tomar no noso día a día a favor de cuidar o noso medio? Pois, sobre todo, intentar non empregar o coche e intentar facer as cousas a pé ou con vehículos públicos. Tamén, pois, con respecto ao lixo, pois xerar o menor lixo posible, non usar as cousas da casa, usar alimentos que non teñan moitos envases plásticos, mercar no local tamén, en vez de en grandes plataformas de internet, para que o transporte non estea tan incentivado, porque se nós mercamos por internet, por exemplo, pois esas furgonetas teñen que chegar aquí. Entón, pois, se nós mercamos na casa, xa evitamos que esas furgonetas teñan que moverse, non? Pequenas cousas que se entre todas e todos facemos, pois, ao final, sí que causan un impacto grande. Tú que opinas sobre isto, man? Sobre as contaminacións das praias, as latas, as colillas dos pietillos. O lixo que chega ás praias, Claro, que dicía el, que despois tamén pois os peixes o comen, e entón fai toda unha cadea, non? Porque nós comemos ese peixe. Sí, claro. E máis alá diso, ao final estáse pois destruindo un ecosistema moi rico, non? Que temos aquí na Ría da Arousa, temos un ecosistema moi rico de peixes, non? E de fauna e de flora dos océanos, das rías. Aunque iso, se comes produtos normais, se és vegano non comes nada, ou vegetariano non comes nada de carne, pero vegano menos, o vegano non comes nada de Claro, animais. por eso digo, non é só pola comida, tamén é por conservar un ecosistema moi rico de fauna, porque involucra moitas... Mola ver a Claro. fauna. Sí. Mólame. Sí, claro, non é só por comelo, falo de conservalo porque sí, porque nós non somos máis que ninguén, non somos máis que un peixe, non somos máis que un árbore. Porque é importante crear conciencia nas empresas para cuidar o medio ambiente. Esa é outra pregunta. Eu penso que é importante porque ao final, aínda que nos fagamos pequenas cousas, como dixemos antes, as que poden xerar máis cantidade de lixo e de contaminación son as grandes empresas. Entón, é unha cousa que forma parte do sistema, pois no cal temos que ter medidas, non? Medidas para que se poda producir, pero con sostibilidade. Producir para que a medio e a longo prazo ese ecosistema non se vexa danado, entón sexa todo circular e poidamos seguir vivindo do xeito que vivimos. O mellor sin consumir tanto, é certo que, por iso dicía, nós temos que tomar medidas ou crear unha conciencia do xeito de vida que temos, pero a nivel empresarial, non? Pois tamén pensar pois con que materiais se producen, non? O produto que se venda, que lixo xeramos, non? A nivel de depuradoras, por exemplo, e todo iso, non? Pois como vai a auga de volta para a ría ou para o mar,
non? Que produtos usamos para, pois eso, que sprays, que lacas, que materiais desprendemos á atmosfera, non ten que haber un análisis, e o que dixemos, hai sancións, existen sancións a grandes empresas porque hai uns niveles de contaminación, pero máis alá diso, pois o ideal sería que existira unha conciencia, non? Que xa de Claro, base, sí. pois non saíra de ninguén querer facer iso. Non? Vos que pensades? Por que é importante? Sí, Que pensamos que é importante. Por que é importante pois, que as empresas teñan esa conciencia? Que non contaminen tanto, por exemplo. Pero é importante por qué? Porque eles xeran moito, claro. Son o que contaminan o que contaminan non, os que máis contaminan, pero nós tamén lle axudamos a contaminar, porque pero debía de xa é unha lei que non é Aquela é a lei, que non Fran. permite botar contaminar tanto, non? Non hai unha lei no goberno que... Sí, que hai diferentes leis e non só no goberno, hai tamén plans, hai a nivel europeo e incluso a nivel mundial. Hai plans de emisións cero, de contaminación, obxectivos incluso a longo prazo de reducir as emisións en xeral, pero parece que, ao final, penso que acaba pesando moito máis pois o beneficio económico Sí. que realmente ver o impacto que está xerando a nivel ambiental é como que se deixa para mañá, non? Como que, bueno, logo xa o arranxaremos cando xa estea moi mal, cando estea a corazón aberto. Claro. Non, pero creo que non é necesario chegar a iso. Sí, pero temos que falar da Comunidade Europea, porque non podemos América non podemos, xa é outro estados ou xa son superiores ou queren ser superiores. América, Asia é así. Temos que falar, temos que non contaminemos o de Europa e depois os outros non mandamos en eles. Sí, está claro a ver que é unha cousa a nivel Fago que... mundial, non? Que non é só unha cousa que deberíamos facer aquí ou en Madrid ou en Europa, non? No Parlamento Europeo a nivel... Non podemos... En todas as partes, non? Non podemos comunicarnos con o Parlamento Europeo. Sí. Non nos podemos comunicar con América sobre eso. Bueno, o Parlamento Europeo sí que se pode comunicar. Non, nós non. Nós estamos no Parlamento Europeo representados. Pero se non fan caso, ese é outro tema. Eu creo que é un tema moi complexo, non que hai un montón de intereses, non transversais, pois económicos, de recursos tamén, de recursos naturais que serven obviamente pois para empresas. Entón hai tantos intereses que é certo que é un tema moi complicado. Pero a min gústame pensar, non, a veces cando pensamos así, como que nos agobiamos porque vemos todo tan grande e vemos, pois eso, pois América, supoño que te refires sobre todo a Estados Unidos, non? Pois vemos Estados Unidos, ou vemos Asia, vemos moitas cousas que dicimos... Moitos países. Mi mai, que facemos? Se alá están facendo así ou aquí tal. Pois eu intento, aínda que teñamos esa percepción, que é moi importante, ver o que nós facemos no noso día a día e como nós podemos ir cambiando pequenas cousas e sentir que o que nós podemos facer, polo menos, está feito, non? Entón, así, bueno, equilibrar un pouquiño ese agobio, non, que podemos ter cando vemos que, efectivamente, pois que a veces a nivel político ou gubernamental non se responde como nos gustaría. Vou entrar en un tema. Para que nos sirve estar na OTAN? Para que nos estivan nas Nacións Unidas? Para que nos sirven? Para que? Se hai guerras igual. Sí, é certo. Eu tampouco estou de acordo con eso. As guerras. Quero opinar algo. Eso... Quero opinar que tamén os automóviles, como os coches e as motos, tamén contaminan o aire que solta pola parte de atrás.
Ti Tamén, dixo a parte de claro, do sí. coche? Ou tuvo que ver por atrás, sabes? Claro, el fala das emisións de dióxido de carbono, sobre todo do combustible, dos coches. Pero sempre vai haber coches de combustión, A los eléctricos tamén. Ahora hai pero- eléctricos, hai Eléctrico híbridos, hai... non sirve moito, non? Cada que estea vai no que cargar, pero... Se hai un apagón sobre todo, é verdad? Se hai un apagón sobre todo. E os de combustión tampouco, se non hai gasolineras, Ah. para caralo. Eso tamén é un recurso natural, claro, os combustibles fósiles, se se rematan, os de gasolina tampouco van servir. Pero se non funciona a gasolina, para botar o aquel, o que vai todo por a electricidade, sei que. Sí. E sobre a electricidade, sí, que pasa si... É certo que si deixas moito tempo a televisión encendida sin verla, sin usarla, por exemplo, ou calquera outra luz, ou que sea, pois que afecta non sei que aos polos, e se derrete máis o xeo dos polos, polo norte e polo sur. Pola televisión encendida? Sí, A televisión é certo. encendida, A ver, home, aí tamén é unha cousa moi complexa que está claro que hai moitas cousas relacionadas. Claro. Supoño que se refieren a que para producir electricidade fan falta uns recursos que a gran escala pois tamén se dá de alguma maneira o aproveitamento dos polos, non? Porque un dos recursos, por exemplo, é a auga. A enerxía hidroeléctrica que se crea a través da auga. Quero dicir, non sei se o mellor, supoño que se refiren a unha escala máis grande. Claro, non é, a ver, ti deixas un día a televisión encendida, bueno, é iso, pequenamente nós podemos facer cousas. Podemos facer cousas, claro. O que sí que non vos estedes conta do dependentes que somos da electricidade. Somos, non, super dependentes, a verdade, diso. Xa non digo do móvil, falo de que todo nos funciona, non? A nevera, pois o microondas, non sei, as luces, sí, xa non a tele. Xa non digo, non, unha cousa máis de entretemento. Asunto que se pregunta iso, porque queres saber se é certo que afecta aos polos. Se derrite máis por iso. Queres saber iso? Eu penso que co tema do derretimento dos polos hai máis unha relación de que, o sea, unha relación máis xeral, non? O que pasa co tema dos polos é que pois por todos eses cambios que se están facendo a nivel atmosférico, Sí. non? Pois a temperatura é máis alta, entón fai que se evapore máis a auga do mar e entón eso crea uns cambios nas correntes, porque as correntes móvense porque hai unhas diferencias na temperatura. No mundo, no? Pois a auga non é tan fría como a temos aquí, ao mellor hai na máis quente, nos trópicos, por exemplo. Entón, esas diferencias de temperatura entre auga fría e auga quente fan que se mesturen Sí. e aparezan as correntes. É o que fai que a auga do mar se mova. É o que fai que, por exemplo, aquí a Ribeira cheguen nutrientes pois da corrente do Golfo, por exemplo, do Golfo de México. Sí, E agora tamén lle queren cambiar o nome. Entón, pois, por exemplo, a corrente aquí, estamos nutridos por esa corrente do Golfo. O que quero dicir con isto que vos explicaba da atmosfera e tal, é que se polo aumento da temperatura ao final a auga do mar está máis quente, en xeral, e non hai eses intercambios, non hai esas correntes, entón eso paralízase. Si se paraliza ese transporte de correntes a nivel xeral do mundo, paralízase un montón de cousas, porque nós dependemos delo. Os polos tamén. No, que nos polos haxa esa estabilidade climática, depende esa corrente, se queredes buscar información, chámase a fita transportadora oceánica, é o nome. Vale. Dese movimento natural que fai que en todo o mundo as correntes dos mares nos nutran e nos fagan que en diferentes zonas teñamos un clima diferente, no? Sí. Que aquí, pois por exemplo, en inverno teñamos unha temperatura e, por exemplo, en Nova York, que está na nosa mesma latitude, está enfrente nosa, se nos imos, non? Se poñedes no mapa e trazades unha línea horizontal, topamos con Nova York, despois do Océano Atlántico. Pois en Nova York fai moitísimo frío en inverno, conxélanse, non? E aquí non, en cambio estamos na mesma altura. Como pode ser eso? Polas correntes mariñas. Eso tamén lle afecta aos polos, claro. Tamén lle afecta. Entón, o da electricidade, bueno, está claro que nós, cantas máis cousas usamos, pois todo eso, estamos invertindo aí unha enerxía, uns combustibles fósiles, que quentan a atmosfera, que quentan o océano,
que acaba afectando as correntes, entendedes? É unha cousa que está moi... Hai pequenas cousas que están moi relacionadas entre elas, entón, entre moitísimas millóns de persoas usándoas, causan un impacto grande. Usándoas durante moito tempo, causan un impacto grande. Unha cousa que nós, a nivel pequeno, pois non nos damos de conta, porque somos unha persoa usando. Sí. Pero somos millóns de persoas, moitas. Entón, iso a longo prazo, non, por eso se fala pois, do cambio do estilo de vida, de facer pequenas cousas, de que as empresas tomen medidas, non e cambien o xeito de consumir, porque non é sostible. Non sei, é un proceso moi complexo, pero como me preguntases pola electricidade, pois metíme aí. Pero bueno, se queredes buscar, é unha cousa interesante, eso chámase a fita transportadora oceánica. Logo enseño, se queres. É o que fai que se mova todas as correntes que temos no mundo. Entonces hai que intentar acordarse pagar sempre televisión, así, máis. Sí, bueno, as pequenas cousas que falamos antes, pero sobre todo que hai que intentar presionar para que os gobernos, as políticas, as empresas tomen medidas para cambiar o sistema no que vivimos, de consumo excesivo, e o medio de vida no que vivimos, para que todo iso, de alguna maneira, pois iso non remate, porque nós dependemos delo. Mais alá do consumo está o ecosistema no que vivimos. Nos necesitamos respirar un aire de calidade, verdad? Necesitamos beber auga, necesitamos bañarnos, necesitamos facer moitas cousas que dependen dunha contaminación. Saber que non todo é culpa do sol e dos volcáns, a maior parte é por culpa de como vivimos os humanos. Antía, que cousas facemos que están a empeorar o planeta? Pois un pouquiño tamén o que dixemos antes, non? Eu creo que sobre todo o que máis lle afecta ao cambio climático é o tema das emisións atmosféricas, é dicir, a emisión de combustibles fósiles ou de vapor de auga. A auga tamén é un gas de efecto invernadoiro, claro, que causa que esa capa da atmosfera pois se requente e colabore, non, ou incremente ese cambio climático. Entón, pois sobre todo para reducir as emisións, que podemos facer? Usar menos o coche, tirar de transporte público, ir andando, non comprar no local, non? E non tanto, pois, ao mellor por internet, porque iso fai que haxa máis transporte que veña aquí, non? Logo, a nivel máis grande, a nivel gubernamental, pois tirar de outro tipo de enerxías, non só os combustibles fósiles, usar tamén a enerxía dos ventos, a enerxía da auga, a enerxía do sol. Eólica, sería. Eólica é unha delas, pero eu aquí sempre digo, bueno, moito coidado, non? Cando a veces nos centramos, non, a nivel, pois eso, gubernamental, enerxía renovable, chámaselle renovable porque pois non é un combustible fósil, non? O vento pois non se acaba como se pode acabar pois o petróleo, non? Que é o que fai a gasolina despois. Pero tamén causa un impacto ambiental, non? Xa vemos na vista, nos montes, nos paxaros, causa un impacto. Entón, eu creo que o que hai que facer é un pouquiño de cada cousa. Porque se vamos do 100% a unha cousa é cando causamos ese impacto moi grande, porque somos moitas persoas as que nutrir, non? Entón teremos que facer un pouquiño de cada cousa, aproveitar os recursos que temos para facer un pouquiño e entón así vivir. E o cambio climático, de feito, pois hai moita xente, non, que di, bueno, que o cambio climático sempre existeu, non? Que o cambio climático sempre houbo. É certo, os procesos naturais do planeta, de como funciona, pois fai que haxa cambios climáticos que nós non vimos, non? Pero os dinosaurios, por exemplo, non? Houbo animais noutras épocas porque houbo un clima diferente, eso cambia de forma natural. Que pasa? A día de hoxe somos tantas persoas e temos un nivel de consumo, un sistema no que vivimos, que producimos ou esgotamos tantos recursos que ese cambio climático é como que o estamos incrementando, estamos facendo que sexa un cambio climático moi rápido e moi pouco tempo. Eso causa, pois claro, uns cambios de nivel moi grandes, non? Que aturullan as especies, non? Aos animais, aos paxaros, aos peixes, e en consecuencia a nós. Nós, claro, o mellor non o percibimos tanto, porque vivimos con moitas comodidades, pero sí que está pasando. Bueno, hai estudos científicos, non, que o corroboran. Isto xa non é unha cousa política, estamos falando de ciencia. De ciencia, non? De ciencia, que para min está por diante da política. O que pasa é que hai moita tecnología
modificamos moito todo e iso ata a corto plazo imos animar, porque non se pode modificar agora os científicos din que queren traer os dinosaurios á vida tamén. En que paramos? Igual. La ficción supera la realidad. Sí, claro. Iso é verdade. Eso xa pasaba en Jurassic Park. Jurassic Park xa pasou. Iso dixo Bueno. outro día os científicos, Dixeron. Bueno, o que sí que fixeron os científicos falando diso, pois queren facer algo queren traer de volta o mamut, que pode que morra outra vez porque non teñen o clima que eles queren, que é frío, Claro. é seo. Pero al menos si inventaron un rato con genes de mamut. Ten un pelo de mamut, un rato lanudo. Sí, xogan co xenoma desas especies para facer outras. E o rato ese ten pelo de mamut entonces. É que parece máis bonito que o original. A mí me gusta máis, é máis bonito. A ver, as persoas, non, o ser humano, pois somos unha especie curiosa, non? E investigamos, gustanos a ciencia, gustanos saber de onde veñen as cousas, o porqué, entón investigamos. E agora, pois nesta era tecnolóxica, pois tamén investigamos sobre a xenética, non? E intentamos tamén con esa xenética, pois vivir máis cómodos, non? Si podemos modificar xenéticamente pois as árbores, non? Para os alimentos, para moitas cousas, pero eu creo que hai que ter unhas pautas, porque é certo que metémonos nun terreo descoñecido e temos que ter unhas pautas. Que antes de vos reciclades na casa, que cousas recicladas. Pois o cartón e o papel no contenedor azul e os plásticos no contenedor amarelo e o lixo normal pois no contenedor verde. Justamente. Moi ben. Alguén máis? Pois eu tamén separo os envases de vidro, non? Para o contedor verde que parece un iglú, Sí. verdad? Sí, claro. E logo tamén o aceite, as pilas, As pilas Verdad? tamén, sí. e incluso tamén vou separando pois cando se me pon mal pois algunha crema, algún medicamento que eu levo Sí. á farmacia. Eu tamén Na o farmacia hai un contedor que se chama o punto sigre. Ten así o logo da farmacia con un círculo que fai unha curva, algún envase xove, despois eso é para a farmacia de volta. Porque os medicamentos, as pastillas poden deixar algún residuo, entón se a tiramos ao lixo, bueno, pode interaccionar e facer aí algo, porque o lixo que tiramos, sabedes que a maior parte del queimase. Claro. Sí. Aínda que agora estás xa intentando implantar a compostaxe. No, en Ribeira xa hai algún contedor para levar a compostar. Tirar solo o lixo biodegradable, sería, non? Mais non. E tamén composteiros para compostar na casa, que é o mellor do mellor, que así logo vennos de volta a nós para a horta. Sí. Eso non queremos. Aunque logo hai farmacias que non sei por qué non queren que lles traen de volta cousas como os envases de pastillas. Non sei por qué, as farmacias que non admiten iso. Que che din que non? Sí. Pois non sei, eu as que fun, das veces que fun, ben, eu chego e tiro ali no contedor as cousas, no punto sigre, e ben, sí que é certo que unha vez eu estaba tirando e díxome, no, pero as caixas non se tiran. As de cartón. As caixas dos medicamentos. No, As de medicación. Claro, e a outra sí que lle dixo, sí que se tiran porque poden ter algún resto de medicamento. A veces, por desgracia, non todo o mundo sabe onde se tiran as cousas e mesmo os propios traballadores de moitos lugares. É que vestir os propios farmacéuticos. Sí, poden descoñecer. Pero ti si queres buscar, por exemplo, podes buscar en internet punto sigre, que se tira no punto sigre. E entón aí xa che especifica. E se che di algo, podes dicir, non, isto é o punto sigre e aquí tiras isto. Sí, unha vez miña nai iba a tirar algo aí, sí, pero dixeronlle que non, que dixeronme miña nai dixeronlle ben claro que non podes ir ali.
a farmacia, os puntos seguirle. Pero Non pode ir eso que está mal, non sei, non está ben. Bueno, eu, pois que vaya, o sea, hai en todas as farmacias, Si non a ver que tal, pois eu vou a unha e levo directamente e xa está. O curioso non teño problema. que esa farmacia ten moitos pacientes. É moi famosa, non sei, ou como se diga, non sei, usa moita xente. Sí, É o curioso. bueno, non sei, pero non será polo punto sigre, será por outra cousa, mellor ten moita xente despachando ou... Falando deso, eu boto todo a un contenedor, porque eu vivo solo. Claro, Os contenedores hai que abrilos. e non eres capaz. E eu sei que hai contenedores para a silla de rodas. Fago ben ou fago mal? Se faz ou non faz mal. Por que non me poñen os servicios? Anda. Pois hai que miralo. Hai que Hai que mirar mirar onde vives para que cho facilite. Estou pagando todo. Sí, non, claro, hai que miralo para que faciliten. É certo que non, que moitas veces, pois, claro, de cara á accesibilidade, Claro, non, a veces desde os gobernos, pois non se pon todo o que se precisaría para que a xente poida, non, a xente cívica poida facer ben as cousas. As que van Non, por iso, mandando, sí, pero é como pero a- por iso hai que pedilas, como a porque Fran, moitas non? veces, por desgracia, pois tamén se descoñece. Non, pois claro, vivimos cuns privilexios e descoñecemos, non? Iso, pois que nun sitio podes andar e realmente, non? Como pasou antes, verdad? Cando chegamos que tuvo Celtia que dar a volta contigo porque había unha pois sí. obra, verdad? Cousas así, pequenas que claro, a mí non me supoñen nada, pero a xente que está en cadeira de rodas sí. Entón, é ben dicilas, porque de verdad que a veces non se fan con malicia, solo que Pero bueno, faz por pues, descoñecemento ou... Pero logo disme onde vives, a ver se podemos arranxar algo aí. non vivo aquí, aquí non vivo. Non é en Ribeira, entón non che podo arranxar nada. Mellorrito onde é o alusamento. Como? Mellorrito onde é o alusamento. Tamén. Porque Pero bueno, estou seguro de que vivir- é iso, pois é como dicía eu agora, non é con malicia, é a veces pois, descoñecemento ou tamén a veces por desgracia as cousas, o sea, como que é moi caro, é un recurso público, pero é moi caro e hai a veces tantas cousas que están mal que xa non sabes por onde comezar, non? Pero é importante, claro, en accesibilidade, pois coidar, non? E facer, Sí, claro, claro. é unha cousa de civismo tamén, claro. Porque vives onde estés. Porque como que non estás morto, entonces ahora mesmo estou vivindo aquí, pero é un pouco rollo, sí. Ajá. Non sei se entendes. Mano, queres participar? Ti vives aquí en Ribeira? No, vivo, a ver, o meu alojamento onde vivo de vivir, de dormir en Esgarrote, pero Escaragote, pero logo vivir ali, pero vívese na parte onde estés. Sí, Non bueno, morto, claro, sí. sí, claro. Mas non dice alojamento para iso. Alojamento mellorito. Non sei se me estou explicando. Sí, claro, que non é donde naces, o sea, é máis tamén donde faz a vida, donde faz o resto da vida. Como reciclades vós? Tedes algún hábito que queirades compartir? Tanto do que facemos na nosa casa como en Ámbar. Botamos o papel no papel, o cartón no cartón, botamos o vaso de plástico no plástico, o vaso de plástico é no cartón, o de revolver é de plástico, botamos no de plástico. O composteiro. Mas vamos. No plástico. Resto que é o contenedor. O cartón, O composteiro botamos fruta. Tedes un composteiro e botades Sí, fruta, claro. né? É de Moi color ben. marrón, creo. o cartón, máis ben, pois azul, mellorito, a casa antes, igual que papel azul, así, a casa antes. Quere dicir, Fran? Eu dicía que o que dixo Fran, a fruta temos no contenedor marrón, que é marrón, o plástico como yogures, e iso no amarillo, no amarelo. Sí. Aí tamén hai o verde, que é por resto de comida, eso.
Temos para as servilletas tamén, e o resto da comida noutro. Tedes moitos? Eu que fago en Nós casa, pois, fago parecido, sí, fago parecido. Parecido, moi ben. Se un cepillo malo, como aprendín, que tamén, incluso, teño unha irmá que me dixo que mirou internet, que os cepillos van, bueno, os cepillos, os bruxos en galego, en cepillo en castelán. Sí, os bruzos, sí. En galego bruxo, en castelán cepillos. O bruxo vai para o lixo normal, Sí. un lixo normal. Sí, para o lixo normal. Papeleira. Ese lixo solese chamar fracción resto, Pois porque iso. aí vai pois, todo o que non sabemos Claro, onde ten que ir, Pois son iso. cousas máis pequenas que usas, non é pois como un aparato electrónico, Pois mellor, iso. non? Que si que o vas tirar nunha zona, no punto limpo, nun Claro, contenedor. Pois iso. Sí, o bruzo ali. Iso Sí, moi ben. que existí. Pois o bruxo vai para aí a tapa, que a veces ten tapa, unha tapa transparente, vai para amarelo, que é plástico. Claro. Latas, bricks de Sí, no amarelo son sobre todo envases. Envases, sí. Plásticos. Eu fago cosas así como fago, eu fago moitas cousas así. Os incendios tamén son un tema moi serio. Ás veces provocados. Non só se queiman árbores, tamén moran animais e hai persoas que podemos sair feridas. Pregunta, que podemos facernos para evitalos? Pois non tirar cabichas. Ou non fumar directamente xa. Xa, máis, Non fumar xa. Si, a mellor non fumar, si, con Sí, fumar. no, era broma, sí, non tirar cabichas, claro. As botellas tamén, non? Non Tamén, tirar as sí. botellas. Non tirar nada polo monte. Ou tamén podemos, si vemos a alguén que sospeitamos que pode estar facendo algo, non? Pois plantar lume, avisar, Hai que chamar á avisar policía e dicir, oye, vin aquí en tal sitio, pois unha persoa que Que non tirou sei, algo dun me das, coche. ou sí, non? Que me dá a sensación de que quere prender lume, porque Claro. sabedes que a veces pois son intencionados e pois iso, pois cando vemos algo así extraño, é ben chamar, avisar, que vayan eles ali a mirar, a interrogar a esa persoa a ver o que está claro. facendo. Aunque creo que non che fan caso a veces. Porque creo que tamén fano eso todo dio o meu pai, sí. Sí. Que non fan caso. Bueno, Que non nós fan- temos que chamar. que non fan caso porque porque como que fan os propios non sei que fan creo que son bombeiros porque para apagar o lume creo que fan eles. Ah, di que para... Pero iso Eu non creo iso, é para prevenir incendios. Sí, Arrosan un... é certo que a veces como circo, medida de prevención apañando para que non... Exacto. Para prevenir faise, queimase unha franxa Sí, sí. para que cando haxa un lume grande, Sí, pois chega esa franxa que está queimada e sí, non sí, colla sí. outro lado da montaña, non? Sí. Faise como medida preventiva para os incendios grandes. Sí. É que os incendios son provocados, xa dixo a verdade. Sí, hai moitos que parece que sí, non? Sobre creo que todo tamén. vendo que aquí en Galicia hai un montón deles. E hai bosques así, se arden, ela van. Hai bosques, bueno, hai plantacións masivas Tamén. de eucaliptos, sobre todo aquí na costa, que ainda por riba é unha árbore que se chama pirófita. Pirófita, do piro, do fuego, do lume. Pero di que E é que prende, digamos, moi facilmente e se espalla moi O facilmente. colito. Pero di que... Pirófito, o eucalipto, sí, O unha árbore que eucalipto. prende moi fácil. Se ve que era colito, sabía. Eu vou vixo plantacións de eucaliptos e... como é? Claro. Sí. Iso falaba cando dicía Noé do bosque, a veces Moitas veces claro. moitas veces talan árboles e plantan eucaliptos, se cae. E plantan Esos eucaliptos. son originarios de Australia, creo que era. Sí, Australia. sí, os eucaliptos son de Australia. E plantan de novo, arte e poñen outro... Porque usan como un método de produción, unha madeira que medra rápido e sobre todo úsase para facer pasta, non? Celulosa, papel. Creo que sí. Pero é certo que, bueno, Entón, aquí non miramos por medio ambiente, miramos por bolsillo. Se é un incendio así grande, pode ser que non metas casas. é verdad, aquí moitas Teño veces. Sí, aquí por desgraza
Neso sí que estamos acostumados. A min xa medo me dá este verán. Levamos un par de veráns ben. Cando ven o calor é o que hai. Sí, claro. Por iso, creo que xa aí dixe que están intencionados, porque, non? E ademais que vivimos nunha zona pois, de moito verde, pero Sí, claro. pois en Asturias, no País Vasco, non? Que vai en relación tamén, e en cambio non pasa isto, entón que está pasando aí? Porque se prenden nun lado e noutros non. Eu creo que tamén aí de base, pois a xente, non, as persoas, pois os que temos os montes, non? Sí, claro. Eu As teño persoas das comunidades dos montes, pois vemos no eucalipto pois a única opción de xerar algo de cartos, non? Porque ao final nos usamos a terra e o mar, non? Para vivir desos recursos, pero hai moitas outras formas de usar o monte que nos poden dar un beneficio económico, que pasa que non os contemplamos, non? Pois temos o mel, temos outras madeiras que nos poden dar outras árbores, non? Temos incluso a terra, non? Que, claro, entón, incluso, de feito, canto máis se use o monte para diferentes cousas, máis variado é o monte, máis bosque temos, é unha forma moi boa de prevenir os incendios. Non? Porque se nós temos o monte con árbores de diferentes, digamos, follas, humidades, non? Madeiras, de feito, por exemplo, as especies de árbores frondosas, chámanse, moitas veces úsanse como franxas para frenar os incendios. Porque é unha franxa que, digamos, que fai que o incendio se amaine, se quede máis apagado, porque son árbores que teñen moita humidade. Entón, pois, bueno, hai alternativas. O que pasa que hai que facilitalas. E desde os gobernos, pois, tamén temos que intentar incentivalo, non? Dar facilidades, Sí, claro. falarlles deso, que o coñezan, que pois que se atrevan a investir neso, non? E probar. Facer cortafuegos, que non hai Claro. moitos. Tamén. Tamén, sí. Antes facíase cortafuegos e non había tanto incendio. Bueno, os cortalumes, claro, que canto máis fácimos pelar o monte ao final, entre tanto cortalume. Pois eu quería decir que tamén hai que respetar a naturaleza e as cousas que nos rodea. Sí, hai que Sí, claro, Eso é tamén. respetar. Ademais que a xente que vota son en Francia está prohibido o de non votar herbicidas e iso, pois son en Francia. Aí dicen todo o mundo porque as herbicidas provocan cancro. Que cáncer, en galego cancro. O que? Herbicidas. As resinas? Herbicidas. Os herbicidas, sí, os herbicidas e os pesticidas. Bueno, os pesticidas non sei que provocan, pero as herbicidas que provocan cancro. Non sei, hai un concepto que lle chaman permacultura. Oístedes falar da permacultura algunha vez? No. No. Pois é unha especie de agricultura que, o sea, é ciencia, tamén, pero ten tamén unha parte, por así dicilo, bastante espiritual, no sentido de que pois fai unha relación, non, co entorno, pois ca horta, pois dunha forma bastante natural, non? O sea, deixan un espacio, consideran que a horta é un ecosistema vivo, Sí. e que non é só producir pois esa leituga ou ese tomate, non? Entón teñen en consideración todos os diferentes, a cadea de organismos, de microorganismos e de flora e de fauna que hai ali, para poder medrar iso nunhas condicións non máis sanas e respetando pois máis as estruturas que ten o solo tamén, o chan, non? Porque tamén que é unha cousa de feito que falastes antes cos incendios. Sí. Pois hai unha relación directa, sabíades que hai unha relación directa entre os incendios e a ría, por exemplo, o mar e o monte. Moitas veces a xente, non, aquí como vivimos no mar, só nos preocupamos da ría, que é moi importante, pero os incendios tamén causan un efecto directo na ría, porque cando nos queimamos todo o monte, ese chan, esa terra, non está suxeita a ningunha raíz. Entón, cando veñen as fortes chuvias, eso arrastra todo para a ría. Sí. Pois, E queda toda a ría tupida, claro. con todas esas cenizas. Entón tamén eso está todo interrelacionado. Entón, se non cuidamos unha cousa, vai nos ir para a outra, non? E Sí, viceversa. eso Entón, é certo. a verdade é que hai moitos factores aí a ter en conta e creo que a nivel xeral, pois eso, as empresas, non, os gobernos deberían ser de concienciar e facer políticas en torno a eso. E a permacultura que falábamos agora tamén, a ese tipo de horticultura máis lenta, pero máis sana, non? A longo prazo, polo que falábamos dos herbicidas e dos pesticidas. Tamén oín que había unha verdura que genéticamente Sí. poñe fan e sabe a carne.
Sí, bueno, tamén, claro, eles fan moitas adaptacións para que... Non, que sería hamburguesa vegana, tal, vegano, non? E hai xente que di, Ai, bueno, masa, non ai, lle chames hamburguesa que iso non é... De Pois non é de verduras hai carne, masa? ou bueno, Eso é verdade. tamén oíste, eu creo que a xente tamén lle gusta complicarse a vida e rosmar por rosmar, Sí, A Porque- veces son xente. Porque quero dicir, e ti que máis che dá? Que lle chamen como queiran. É comida, xa está, listo. Hai nas E hai hamburguesas comida de vegana moi mezclar- rica. Mezclar a carne. Pero tampouco se pode quitar a unha persona que é carnívora para que coma legumes. Pero non se lle quita. As persoas que son veganas e Porque- vegetarianas fano porque queren. Porque a verdura tamén se acaba. Tamén. E os animales se non se comen, Non se acaban. non se acaba, Non se claro. acaba. Habería unha superpoblación maior que os humanos. Non, pero o que se fala da industria dos vegetarianos e dos veganos é sobre todo, eu penso, das condicións Sí. nas que están esos animais, non? Sí. Están nunhas condicións inhumanas, malas, moitos delos, vale. non? Sin realmente disfrutar da súa vida e como- aparte a forma nas que os poden pois eutanasiar, non? Entón, eu creo que se fala, eu creo que se fixera dunha forma máis pois respetuosa, sería de outra maneira, pero non o é. Estamos usando os animais non para iso, pois solo para medralos, sobremedralos para nós consumilos, non? Entón creo que tampouco é unha forma boa de comportarse ca natureza. Eu non son vegetariana, pero sí que non Pero estou como de acordo con que heterosexual. se traten así os animais. Non é vegetariana nin vegana, non? Non son como verduras e legumes, gústame, tamén. gústame, pero tamén como carne. Omnívora, non, omnívora. Eu de todo. Omnívora. Sí. Omnívora, sí, bueno. Omnívora, sí. Pero tamén como carne. Pero sí que é certo que me gusta ver de onde ven esa carne e pois como están esas condicións. Que tamén a veces, pois patéticamente, desas industrias, eles ven aí, eles sempre buscan, non? De que maneira a xente me vai a comprar máis un produto? Como saben que a nivel social cada vez estamos máis concienciados con iso, pois din, bueno, vamos a poñer huevos de gallinas que están en libertad. Joder. A veces... Non o poñen, a e ver, poñen os máis caros. a E ver, dis, pero vamos a ver, debería ser un dereito que as galiñas estiveran en liberdade, xa que aínda por riba ya estamos collendo os ovos, deixas que... Non, quero dicir, eso, pois uns dereitos dos animais, xa que estamos nunha industria e comemos animais, polo menos que teñan uns dereitos mínimos. E a veces... Eu eso sí que o apoio e o aprobo, vamos. A veces totalmente. para máis, a veces é todo mentira que está en liberdade. A veces é mentira. Total, sí, a veces sí. É certo, a ver, para esas cousas hai, bueno, hai auditorías, non? Hai empresas que se dedican a ir ás empresas a ver que eso está ben e poñer sancións se non están cumplindo, porque esas empresas están poñendo os ovos, neste caso, máis caros, porque din que están en liberdade, entón van a velo. Pero o que eu quero dicir é que debería xa sair de cada un e que non debería nin de gallinas criadas en jaulas, non, eso que é? É que non debería xa nin de existir. Entendesme? Debería de ser unha cousa... opinión. Eu teño galiñas na casa como ovos da casa, sabes? Claro, pois eu creo que é mellor. Outras máis galiñas é máis que- local que a ti, xa nada. Eu son igual, eu teño igual de galiñas. Teño galiñas, pavos e patos mudos. Arreolas. Claro. Os pavos son Royal Pal, Palma Real, como se quere decir. E os patos son Muscoviz, Mudo Xa non sei tanto. criollo, como se Hai quere sillas, decir. me David. Tens eses tres nomes, Muscoviz, Mudo ou criollo. Non sabes coñecelos? Non se coñecen. Non coñezo. No, a verdade é que eu Tiña a cara vermella. na miña casa tiñan patos e jaliñas, pero cando morreu o meu avó era eu moi pequena e deixaron de Tiña telos. cara vermella, son negras e brancuchos, un pouco estaño quizás a veces, sí. Somos estaños, pois o macho casi cando é adulto casi que do feixo son. Ajá. Non é, non E ti comes tamén os animais? Aquí sodes todos... O sea, Eu sodes como- algunha eu- vegetariana? digo-che a No, verdade. ou vegano? Eu como de todo, tanto verdura como carne. Vale. Entende? Todos tamén. E peixe. E coñécelo non, coñécelo non. Non me dou conta, despois enseñasmos nunha foto. Que foto?
Digo, despois, cando rematemos o programa, podesmos enseñar. Queres participar? sí, claro. Adelante. O que quero dicir é o máis importante é comer variado, entre verduras e carne. Como se sabe que unha hortaliza ou unha fruta ou unha que non ten dolor? Que non ten dolor. Que non ten Que dolor. non é, que ti a comes, maltrátala, é como un animal, non? A ver, eso sí que se pode saber por o tipo de células que teñen. No, cando se fai o estudio xenético ou se miran as células, no, nos temos diferentes tipos de células ou de texidos que son os que nos transmiten o dolor, non? O que nos fan ter, pois, non sei, sentimentos, bueno, ser máis, o sea, máis complexos. Non é que seamos máis complexos que unha planta, pero funcionamos de forma diferente. Pero ao mellor é como un animal, ten dolor Eu, tamén. a día de hoxe non sei. As plantas teñen dor. E máis teñen dor, que ademais aprendindo hai moito que as plantas poden oír, aprendindo que olín. Sí, no, está claro, Ai. sí. A Sí, ver, claro que as plantas están bueno. aí tamén, conviven con nós e tamén... Eu teño oído que... Tamén lles afecta, quero dicir, as cousas, non? Pois no clima, no ambiente, todo iso tamén lles afecta. Teño oído hai moitísimos anos que a xente que canta cancións ou algo, ou cando conto ou algo, para que medre máis. Pero non sabe ser certo. Pero agora lin non hai moito, lin que oyen, entonces, pois oyen. Además, claro que teñen dor, porque se cortas unha ramiña, acabase Pero por exemplo, teñen un punto, o que as plantas producen, non, os froitos, están feitos, elas fanos para que sexan realmente comestos, porque as plantas, o obxectivo da planta é que esa semente se polinice e se produza, non, se reproduza e chegue o máis longe posible. Por eso os froitos son de diferentes formas. Pero non para que os paxaros, para que as abellas... No, pero o que comen as persoas vegetarianas ao final son, no, eses froitos. Sí, pero eses froitos están feitos, a planta faino para que se coma, de feito, para que... non falaba disso, falaba da planta en sí. Sí, bueno, aquí estaba contestando antes a él polo que me dicía do dolor, non? Sí. O que nós comemos da planta, non? Que realmente ese froito, aínda que, sí, a ver, sí que é certo, creo que ao final as persoas, claro, que nos pasa? Somos animais, somos mamíferos, é nos moito máis fácil, non? A veces, claro, empatizar, pois non sei, cunha vaca que cun peixe, verdad? Porque vemos como máis similitudes con nós e vemos máis transmitido ese dolor. Non, eso, bueno, é a forma na que somos, non? Na que estamos, vivimos aquí. É un petito como todos os máis, con calquera. Sí, pero eu creo que empatizamos máis, tanto non? como formiga, como mosca, sí, con vaca. Isto foi todo por hoxe. Moitísimas gracias a ti por acompañarnos. Nada, estou estupendo, pasino moi ben. E a vos, gracias por escoitarnos. Denos os vosos comentarios nas redes. Ata a próxima, un novo tema nos diversos podcasts. Despedímonos, como sempre, unha canción para acabar de forma optimista. Ata sempre, diversos. Cansado de andar, quitarse los miedos, Carlos afuera, darse la cara, color esperanza, sale al futuro con el corazón.